No campo de Regata da Pobra é coñecido xa por todo o mundillo do remo. É un campo un pouco diferente aos outros, sobre todo pola peculiaridade que é un campo que se compite a 6 longos. É un campo que está moi enclavado no que é a baía da Pobra do Caramiñal e por cuestión xa da propia baía non dá o longo para facer unha regata a 4 longos con 13 abogas. Entón xa hai anos que vimos celebrando unha regata a 6 longos. É un campo que non ten problema de correntes, o que sí, cando hai vento, en función de onde veña o vento, como está moi encaixado polos mercantes por un lado e polo Porto Deportivo polo outro, dependendo de onde veña o vento, pois pode haber calles nas que se navegue millor e calles nas que se navegue peor. A priori, non hai ningunha calle millor que outra, o vento delimita, hoxe, co vento que temos, coido que non deberá haber diferencia de calles ningunha. Pues llegamos en un estado bueno, yo creo que ascendente debido a los resultados de estas últimas jornadas. Tenemos 2 segundos puestos ahí casi consecutivos y bueno, yo creo que nos llegamos bastante bien. No, el parón nos vino bastante bien porque, bueno, a ver, llegamos algo cansados a estas últimas jornadas y ahora yo creo que estamos en pleno rendimiento, 100%. A ver, se nos dan bastante bien las boyas, tenemos un buen patrón y un buen pro, y entonces yo creo que va a ser una buena regata. Bien, después del parón, intentar acercarnos un poquito a Megrove, estamos un poco lejos, pero recortarnos todos los puntos que podamos hoy. Hombre, siempre intentas mirar para arriba, ¿no? Pues estamos en un punto de Coruso, hay que defenderse de Coruso, pero siempre mirando para Megrove. Sí, bueno, nosotros a las viradas no es que vayamos muy bien, pero bueno, algo hicimos por la semana e intentaremos hacer lo mejor posible. Moi contentos hoxe, a verdad, unha regata bastante dura, 5 viradas, bastante contentos porque non houve baixón, a verdad foi continua desde a salida ata o final. Bastante pena de non ganar ya Rianxo por pouquiño, pero ben. Era un segundo diante, nos notábamos que a partir da zona que había máis mar collemos un pouco máis de ventaxa e a partir da calma collían eles un pouquiño máis. E ao final decantouse e foi para eles. Bueno, unha regata dura, pero que de remada fomos bastante ben. Salimos bastante ben, mellor da habitual. A verdad que non solemos quedar no primeiro largo, desta vez, pois ainda mantivemos bastante tempo con eles, que o cal é positivo. A verdade é que é moi dura, vindo pa aquí, o último largo costounos moitísimo, non sei se fixo mellor o resto da regata, que fomos dando máis da habitual e dosificámonos menos. Non sei por qué, porque eles o fixeron mellor, pero bueno, ganáronos, esta vez ganaron eles, podemos ganar nós, é o que hai. Home, salvo Hecatombe é bastante difícil perder ese terceiro posto, o sea que nos teñen que quitar a falta de 3 regatas bastantes puntos. Pero bueno, non los podemos despistar, son 10 puntos, colles unha mala boia en calquera regata, unha mala virada, unha boia por estribor, e recortanxe 7, 8, ou os que sexan, podes quedar descalificado, podenxe remontar todos esos puntos perfectamente. O obxectivo do Club de Remo Mecos é disfrutar. O obxectivo do Club de Remo Mecos é disfrutar, remar, formar unha base sólida e ver se podemos manter o máximo bloque posible po ano e intentar mellorar este posto. Bueno, sensacións boas, pero unha vez que salías do que o muelle, pois o vento ao costado era moi complicado remar e que coller conxunto. Pero bueno, sensacións en general boas. Agora o obxectivo máis ben, unha vez que xa superamos o obxectivo ano pasado que é o 9º posto, agora o importante é intentar gañar a quenda e sumar puntos. Quizá un pouco polo cambio de vento e mar, pero tampouco non fallamos moito unha vez do molle para fora, perdemos moito a remada, e nas viradas tampouco foron o suficiente boas como para gañarlles. Xa sabemos que estamos moi igualados todos e calquera diferencia notase moito.